Hoxe pola mañá as rúas de Seixalbo convertéronse nun escenario de música, tradición e festa. Foron os nenos e nenas do CEIP Seixalbo quen protagonizaron unha foliada escolar moi especial con motivo do Día das Letras Galegas, que este ano homenaxea as cantareiras de Galicia. Desde as 10 horas, o alumnado acompañado polo profesorado saíu ás rúas do pobo para celebrar a nosa cultura cun desfile festivo no que non faltaron as pandeiretas, os traxes tradicionais nin as cantigas populares. A música e a alegría fixeron paradas claves na Praza Maior, as Laxas e a Praza do Cabildo, onde os grupos escolares interpretaron tres cancións populares galegas que fixeron soar Seixalbo como nas festas de antes. Vamos cantando por partes do pobo unhas cancións que aprendemos na clase de música. Cancións tradicionais galegas. Pois que este ano as letras galegas adícanse ás cantareiras, por eso vimos aquí cantar cancións. Que es para revivir momentos de cancións que xa nos encantan tanto. A actividade xirou arredor do papel das cantareiras galegas, mulleres que ao longo do tempo conservaron a nosa música tradicional coa forza da voz, das mans e da memoria. Os rapaces, ben ensaiados, cantaron e tocaron a pandereita con entusiasmo, compartindo coa veciñanza un anaco de traballo que viñan preparando nas aulas. Pois nada, pois con motivo das letras galegas que se adicaban ás cantareiras, pois no cole pois decidimos varias profes organizar esta foliada. Desde a clase de música fomos preparando as cancións, empezamos xa finais de marzo ou mediados de marzo, para que todos os nenos as foran aprendendo, desde infantil a sexto. Despois, bueno, pois a cousa foi aumentando, uníronse familias, que agradecemos moito a súa colaboración, nada, hasta decidir vir aquí ao pobo para que o vise toda a veciñanza e facer partícipe a toda a veciñanza. Entón, están encantados. Mira, desde que empezamos, pois, escóitanse as cancións a todas horas polo cole, vanas cantando no autobús, no comedor, nas escaleiras, compraron pandeiretas, están moi motivados. Era o que queríamos un pouco conseguir. Pois escollemos tres, son muiñeiras, unha é Aquí teño de cantare, outra é a muiñeira do Santo Amaro, e despois outra é coa música de Aquí teño de cantare, o poema de Rosalía de Castro de Adiós ríos, adiós fontes, para que tamén o vayan aprendendo. O ambiente foi festivo e orgulloso, con moitos veciños e familiares que se achegaron a ver como as novas xeracións honran a lingua e a música que nos define como pobo. A foliada foi tamén unha mostra de como a escola pode saír á rúa a transformarse nun espazo vivo de celebración e aprendizaxe. Por ti, viva San Roque, por ti, viva San Roque, prenderon o meu imán. Agora que o soltaron, agora que o soltaron, viva San Roque o can. Por ti, viva San Roque, por ti, viva San Roque, prenderon o meu imán. Agora que o soltaron, agora que o soltaron, viva San Roque o can. Celebrou Seixalbo unhas letras galegas moi especiais, ao son de pandeiretas e das voces que desde a infancia manteñen viva a tradición galega.